O Concello de Cambados prepárase para conmemorar o Día Internacional da Muller. O programa de actos comezará o luns 5 de marzo con proxeccións no Auditorio da Xuventude dos vídeos Gracias a ela eu podo, sobre o papel relevante na historia de mulleres que obtiveron dereitos femininos. A seguinte cita será o mércores 7 cun novo almorzo de emprendedoras. Será no Plus de Sucre, buscamos sempre un lugar que este representado por mulleres emprendedoras, que tamén son un exemplo tamén para outras mulleres que son emprendedoras ou mulleres que están interesadas no emprendemento e queren coñecer a mulleres que xa emprenderon e con estes almorzos podense animar a emprender. O xoves día 8 será o acto central da programación. Este ano, ademais da lectura do manifesto na Praza do Concello, o Goberno cambadés sumarase aos paros convocados. De 2 horas. Entón, en Cambados faremos ese parón entre as 12 e as 2 da tarde. Durante o tempo dese parón imos a facer ou ben na Praza do Concello, se non lo permite o tempo, e senón aquí neste propio salón de plenos, imos facer lectura do manifesto, como é habitual, pero ademais imos a facer tamén algunha actividade maiores, como a proxección de algún vídeo. Unha masterclass o xoves pola tarde a Gala das Mulleres o domingo 12, unha performance o luns 13 e unha charla o mércores 15 completan unha programación que se complementa coas actividades propostas pola Mancomunidade do Salnés. O Día da Muller ou o Día da Defensa da Igualdade entre homes e mulleres non se pode circunscribir nin só a un día, o 8 de marzo, nin tampouco a un mes. E a verdade, sabedes que estamos facendo actividades no Concello de Cambados durante todo o ano, actividades moi diversas e diferentes. Pero, o que nos trae hoxe aquí son precisamente as actividades